Conta atrás e parten da praza do Concello da Fonsagrada facendo fronte á neve mesmo na rampla de saída. As condicións meteorolóxicas condicionaron este ano a Ruta dos Lobos. A neve baixou de cota, entonces unha zona que se iba a pasar, que é a zona de Pedras Apañadas, pois tiña por encima de 10 centímetros, entón houve que suspender esa ruta larga, facer solamente a ruta corta. Recolleron dorsais 390 ciclistas dos 450 inscritos un mes antes de celebrarse a proba. A verdad que é un mérito e algo que hai que agradecerlles, porque nas condicións nas que estábamos era casi impensable que 390 personas pudieran tomar a salida. 33 kilómetros nun circuito con 1.200 metros de desnivel positivo e 2.400 acumulado. Ás veces, coa bicicleta ao lombo. Viñas para facer a larga, fixamos a corta, pero de maravilla, valeu a pena virse a Coruña. Eso que pola mañán o tempo non axudaba a salir. A Seimeira de Vilagocende, sen dúbida, é un dos puntos máis atractivos do percorrido. Ali houbo tempo para facer un descanso e deixar constancia do seu paso pola fervenza. A corta foi máis difícil que a larga de outros anos, porque o terreno estaba moi embarrado e a bicicleta engancha moito máis complicada, pero bueno, ben, ao final a mañá quedouse ben, agora incluso está salindo o sol, e o que se trata é de non mancarse, pasalo ben e divertirse. A dos Lobos é unha ruta na que os participantes amosan a súa deportividade nos tramos que presentan dificultade. Que frente, culo para atrás! Para combater a baixa temperatura e repoñer forza, Butelo e Doces da Fonsagrada. Malia que algúns botaron en falta a subida apenas apañadas, todos gozaron do percorrido e louvaron o esforzo dos organizadores. O mérito teñeno eles facer o traballo que fixeron arriba no Porto do Acebo, en Pedras Apañadas, marcar, poñer os avituallamentos e agora non poder ir por ali. Pois eles tamén teñen o seu, digamos, o seu reconocimiento polo traballo. A satisfacción co resultado final da proba veuse tamén de volta o punto de partida. Me gustó la ruta mucho, la zona del río, esos senderitos, un poco peligroso, pero me encantó. Pensaba que íbamos a pasar mucho más frío, pero no, la verdad es que no, acompañó el tiempo, me gustó mucho. Repetiré seguramente, A súa chegada, os ciclistas recibiron cada a súa medalla de madeira feita a man. O recorrido máis ou menos como o ano pasado, máis corto porque houve que quitarlle kilómetros e tal, pero bueno, ben, moi chulo, mola, recomendable. A sexta edición pecha coa decisión firme de dar continuidade á proba de montaña que percorre a Fonsagrada.